A Ruta das Tapas en edición de verán chegou ao Carballiño. Como nas últimas edicións desta tempada, participan 5 establecementos hostaleiros que preparan os seus mellores pratos este pasado venres, o día 14 e o día 21. Nesta ocasión, en lugar de 6, foi un local menos que participou por forza maior da enfermidade. Bueno, pues a iniciativa da Ruta das Tapas é unha iniciativa moi boa que nos fomenta pues, que haxa ambiente nos locales e que a xente rote e probe as nosas tapas. Eu por o xeral repito sempre, vale, porque me gusta e me gusta o ambiente que se crea as tapas, porque ao final a xente sí que lle gusta ir de tapas. Hombre, a veces non lle gusta moito pagar, pero bueno, gustalle probar, como sempre facemos así cousas diferentes e tal, sí, está ben. O que pasa é que tiñamos que ser máis locales, tiña que a xente animarse un poquinho máis. A nosa tapa é unha ensalada de verao, marinera, perdón, e leva calamar, leva langostino, leva palitos de mar, leva atún, leva brotes de ensalada, leva pimiento rojo, pimiento verde, cebollino, e pois xa leva un aliño especial que lle fixen eu, con soja, limón, mel, bueno, algunha cousa máis. A iniciativa da Ruta das Tapas evidentemente fai moito, sobre todo no inverno, onde hai menos xente, menos afluencia de público, o carballinés medio anímase para facer a ruta, vai a distintos bares, proba as diferentes ofertas que facemos os hosteleiros, entón, pois, desde o meu punto de vista, é acertada porque anima o pobo nesas datas. A tradición xa leva non sei cantos anos, pero non a deberíamos de perder, porque eu coñezco outras poboacións que, como Ourense mesmo, cidade, que en tempos facían, deixaron de facer, o ambiente dos venres reduciuse drásticamente. Os premios serán unha visita con maridaxe en Pazo Tizón en Estrela Galicia para o gañador e 9 amigos máis. Pobarelo porá a disposición unha estancia en hotel. Tamén dende Pazo Tizón e Estrela Galicia, un ano máis patrocinadores, amosaron todo o apoio a este evento. Tanto os locais como os clientes gustalles esta iniciativa e seguirán apostando por incluirá os venres, animando a participación. A verdad que estou moi satisfeita porque sempre as tapas que, bueno, suelo facer con moito cariño, lógicamente, pero sempre teñen boa aceptación. Hoxe, a primeira hora sí que tuvemos moita xente, agora dius un parón, pero bueno, está claro que hoxe hai graduacións e historias así e ao final penalizounos un pouco. Chámase ensalada de primavera, é unha ensalada de arroz, leva cebola, tomate, leva arroz, un gambón, e despois engadimos unha mayonesa con toque de alioli casera e de 2 olivas, unha negra e unha verde, que é o que lle dá o toque final po contraste de sabores. Bueno, que es una idea genial para darle algo de movilidad a los bares del pueblo y de que tengan un poco de pique entre ellos y se esfuercen un poco en hacer algo diferente y sacar lo mejor que pueda cada uno de lo que tienen dentro. Bueno, pues la tapa yo creo que es inmejorable, porque ya que es de verano, es súper fresca, la temática es el mar, era con atún, palitos de mar, una vinagreta que nos recuerda el mar, las colas de gambita, los brotes frescos. Y como siempre Mari Carmen pues es una cocinera excelente que siempre nos da lo mejor de ella, y para mí aquí el soldado pues se lleva un 10 de 10, es lo que puedo decir.
O Concello do Carballiño ultima os preparativos para a apertura das piscinas municipais. A espera da validación da auga por parte de Sanidade e das condicións meteorolóxicas que pronostican choivas para esta fin de semana, a súa apertura podería aprazarse ata a vindeira semana. Este ano a xestión está sendo a cargo doutra empresa, coa que se rematan os problemas que houbo nas últimas 2 tempadas e coa que xa se traballou noutras ocasións. Pois mira, nas melloras nos estamos lá acondicionando, levamos desde a semana pasada acondicionando todo o que é o céspede, os vasos, empezarán a encher a partir de hoxe, e un pouco tamén depende de Sanidade, porque claro, nos temos que mandar unha analítica 48 horas antes, despois o propio día da apertura, que iramos a abrir, e eles nos teñen que dar o visto bo. Entonces, bueno, estamos un pouco eso, a expensas de que eles nos den o ok, e tan pronto non lo den, pois abriremos. Si pode ser este sábado, pois nos gustaríanos que fora este sábado, pero en caso de non ser este sábado, pois sería na semana que ven, ao longo da semana que ven, sería o martes ou mércores, non vos podo decir o día exacto, pero, bueno, nos o que a nosa parte, xa digo, está en marcha e nos consideramos que po día 15 vamos ter as instalacións en condicións. Xa digo, despois depende un pouco tamén da climatoloxía, porque creo que po venres dan choiva, pa semana que ven tamén, entonces igual tampouco ten moito sentido ter unhas semanas piscinas abertas con choiva, pois igual o mismo nos dá abrir o sábado que abrir o xoves ou cando se estabilice un pouco o tempo, porque creo que tamén dan algo de frío. Pero bueno, nos a nosa parte, xa digo que está en marcha e nos creemos que o noso vai estar para o día 15. Despois, eso, Sanidade nos dirá se podemos abrir o 15, o 17 ou o 20. Pero, bueno, entre o 15 e o 20 estarán abertas as piscinas. Pero sí é verdad que levábamos 2 anos, que foron 2 anos moi duros para min, neste caso, porque é unha parte que me compete a min, e foron moi duros porque, bueno, a empresa non era unha empresa que estuvera en condicións de xestionar unhas piscinas como son as de Carballiño, non sei outras, pero as de Carballiño non estuvo á altura, e nos incluso, bueno, pues intentamos rescindir o contrato, pero o órgano de contratación da Xunta, pues no seu momento non nos deixou, pero, bueno, considerábamos que non estaban en condicións as piscinas, e a nos o que máis nos importa é a saúde dos veciños de Carballiño, e este ano, pois, por suerte, pois non van estar eles, por suerte xa non para min, por a tranquilidade que me dá, sino por suerte para todos os veciños. E xa digo, é unha empresa que é profesional, que xa estuvo 2 anos aquí nestas piscinas, e que sei que non vamos a ter ningún tipo de problema con eles. Tamén o Concello de Boborás abrirá as súas instalacións a finais deste mes. Este ano estrean unhas piscinas moi demandadas entre a veciñanza. O Concello abriu o prazo de presentación de propostas para a xestión da cafetería, que conta cunha cómoda terraza e está totalmente equipada para ofrecer servizo durante todo o ano, tendo en conta a localización das piscinas. A Corporación do Concello do Carballiño reunirase a vindeira semana en 2 sesións plenarias. Unha delas ordinaria cunha modificación de crédito en mocións da oposición e a outra sesión será extraordinaria, a petición do Grupo Municipal de Espazo Común. A formación quere valorar a situación deste primeiro ano de mandato socialista, cuxa valoración é negativa. Pedirán tamén un gran acordo para propiciar un cambio político no Carballiño, sendo 11 concelleiros os que forman a oposición. Piden amplitude de miras e falar deixando atrás as cores políticas. Hai 2 puntos de acordo moi sinxelos, nos que os posicionamentos teñen que ser claramente sí ou non. O primeiro é, de novo, reprobar, por todo o que acabo de comentar, a xestión do goberno municipal. Ese sería o primeiro punto de acordo. E o segundo punto de acordo sería unha proposta dun gran acordo para propiciar un cambio político no Carballiño. Repito que na Corporación Carballiñesa estamos 17 concelleiros. Só hai 6 gobernando. Os outros 11 estamos na oposición. Podemos ser actores secundarios e estar queixándonos permanentemente do mal que están as cousas e non facer nada, ou podemos actuar. Nós imos propiciar, como digo, que haxa ese debate, polo menos. É obvio que con 5 concelleiros non temos capacidade para presentar unha moción de censura, pero con 5 concelleiros sí podemos facer esta solicitud de pleno extraordinario e facer que se debatan as cousas que de verdade importan aos cidadáns. Vemos que non cambia moito a dinámica do Concello, que sigue facendo o mismo,
non temos un afán de crecimento así, non, estamos aí aguantando o tempo, parece, eso, pois debida de cambiar. En canto ao que presenta Espacio Común, bueno, o que vamos votar a favor da moción que presenta de reprobación do grupo de goberno, e logo, en canto ao que presenta Espacio Común de a Unión para cambiar o Concello, pois tamén estamos de acordo, pero non é a forma de presentar, presento un papel dicindo, presento o meu proxecto político, eu para a semana que ven fago outro pleno dicindo, bueno, fago un pleno extraordinario, presento o meu plan político e digo, que está a favor? A ver, votamos. Non, eso é de falar, hai moito de falar, negociar e chegar a acordos, que é o fundamental. Nós falamos tanto co PSOE como Espacio Común en diferentes veces, pero aínda non chegamos a un acordo con ningún. Para o alcalde Francisco Fumega, a situación non é tan mala como aseguran. Recordou que se están levando a cabo proxectos que farán medrar ao Carballiño, como o futuro polígono empresarial ou o novo centro de saúde, entre outros. Aínda así, destaca que queda moito traballo por facer. No extraordinario, basicamente, vai unha modificación de crédito, máis as mocións que leva a oposición, que algunhas ainda están sin meter, mañá o xoves temos a comisión e aí quedarán definidas pois as mocións que van. En canto a outro pleno, bueno, pois similar ao un que xa tivemos de reprobación, nós entendemos que non hai motivos, nin o Carballiño vai para atrás, nin é unha aldea, nin é un desastre, máis ben todo o contrario, é a única vila que crece na provincia de Ourense, é unha vila que ten en cernes un polígono industrial que vai a permitir o crecemento e o desenvolvemento o fundamental en calquera concello, que é o traballo, que é o que trae a xente, é unha vila que ten en cernes a construción dun novo centro de saúde con moitas especialidades e cunha millora cualitativa e cuantitativa tanto no número de especialidades como na atención que van a recibir os cidadáns. É un concello que neste momento pois está levando a cabo obras como a entrada da Rúa Ourense, na que se sanea, se separa do río, se eliminan verquidos e ao mesmo tempo se humaniza, a humanización da Praza da Veracruz, os proxectos todos europeos que están en marcha xa en licitación, os proxectos todos do Plan Único de Concellos que tamén están en marcha, como é a Testeiro, a Paraño, a Larouce, Paradela. Bueno, eu creo que evidentemente o vaso sempre pode ver medio cheo e medio vacío. Nós non é que o vexamos cheo, porque somos realistas de que hai cantidad de problemas, pero tampouco vemos vacío como pretende velo algún. O Club Galego de Automóviles Antigos organiza para este sábado o segundo memorial a José Luis Blanco Nogueira, o que foi fundador e presidente deste club. A ruta iniciarase no Carballiño con exposición dende as 10:30 da mañá na esplanada da Veracruz. Ás 11 percorrerán as rúas do municipio e collerán rumbo a Dacón, para logo volver e percorrer Boborás. Entre o récord de 100 obras de arte que se poderán ver están as que se amosaron esta mañá. Recordar que José Luis Blanco foi o fundador o presidente do Club de Automóviles Antigos de Galicia, que é o primeiro club que houve en Galicia. Agora xa hai un feixe deles, bueno, hai a hostia deles, perdón pola palabra, pero o noso é o principal, e de todas formas, non é por presumir, ainda sigue sendo o máis importante, en donde teñen ou temos unha serie de vehículos históricos de certa importancia, que cando agora se ven noutros clubes, pois vanse máis ao asunto de clásicos e tal. Bueno, dito isto, o asunto é que esta segunda memorial comenzará aquí na esplanada da Iglesia de Veracruz este sábado, día 15, ali previamente ás 10:30 teremos unha visita guiada á Iglesia de Veracruz, ao Templo de Veracruz, con motivo do 150 aniversario do nacemento de Antonio Palacios. Dali unha vez ás 11 percorreremos as rúas do Carballiño, as principales, e iremos rumbo a Dacón, que é a terra do José Luis Blanco, precisamente. Pasaremos por Maside, o Cruceiro, que é de San Amaro, o Porto de Aguas, volvemos a Partovia,
pasamos a Carballiño polo Parque Municipal, e por aí xa vamos, enganchamos na Saleta, que este ano ímos facer un percorrido por toda a comarca de Boborás. Entón vamos pola Saleta, da Saleta subimos e baixamos pola Almuzara, da Almuzara a Brués, Alvarellos, Vilachá, etc. E pasamos ao centro de Boborás. Dali no centro de Boborás, ímonos a Moldes, que coincide ademais coa presentación do libro de Antonio Palacios. Ali en Moldes imos estar na bodega do Pazo Tizón, que xa todos conocedes, un home moi espléndido, que nos vai ao sequer ali cunha degustación e uns pinchiños e todo eso. Despois, unha vez terminado ese asunto, irémonos xa rumbo a, como se chama, a Pazos de Arenteiro. Recordar que Pazos de Arenteiro foi donde os labregos locales lle diron a malleira aos franceses, non olvidarse deso, que é importante. E dali xa, creo que xa vai bastante tempo, desembocaremos no Salgueiral de Leiro. Salgueiral, que non sei, vos que non conocen, é un sitio espectacular ali á beira do río Avia, e ali a nosa Fuchela vai nos preparar aí, eu creo que unha comida e un xantar como é debido. Para o Concello é todo un orgullo presentar un evento deste calibre e poder afirmar que xa se consolida como un referente máis en canto á promoción do mundo do motor clásico. Se consolida un evento que comezou o ano pasado, o Memorial José Luis Blanco, aquí no Carballiño, un evento que nos permite poder ver coches desde, como podemos ver aquí, unha pequena representación, desde 1939 ata prácticamente, coches clásicos, coches antigos, e dende logo que por unha beira, o Carballiño se convirte ese día nunha vila de referencia no mundo do automóvil, pero tamén nos permite que moita xente se achegue e poda disfrutar dunha xornada especial. Tamén, pola parte do Concello de Carballiño, queremos agradecer a toda a organización, a todo o colectivo que traballa moito e ben para que estas cousas se podan facer realidade. Hai moitísimo traballo, tamén colabora efectivamente o Concello, dende a Policía Local a outros departamentos, pero dende logo sin a súa implicación. Neste caso tamén quero facer unha referencia tamén a Rogelio, sin a súa implicación e a súa decisión e a súa tenacidade para poder lograr que este evento, que non só é do Carballiño, senón que tamén traballa un pouco ca comarca e tamén co patrimonio. O Partido Popular do Carballiño presenta para o seu debate a semana próxima unha moción relacionada co termalismo. Afirman que neste municipio atopamos 2 balnearios con augas termais que merecen mención, o Gran Balneario e Caldas de Partovia, e varias zonas de augas mineiro-miliciñais como Bañiño de Arcos e zonas de augas sen rexistrar como é na zona do restaurante O Xardín ou cerca da pasarela de Madeira de Toscaña. A implicación do Concello no desenvolvemento termal de Carballiño debe ser grande. Por iso solicitan a creación dunhas pozas nas marxes do río Arenteiro, buscando a súa mellor localización. Tamén urxen solicitar á Xunta o Centro de Termalismo de Galicia para o Carballiño e traballar polo desenvolvemento termal de gran importancia turística e económica. Fan unhas pozas ao aire libre, buscando as augas que sean, porque ao rededor do cauce do Arenteiro temos debaixo do Xardín, hai unhas augas que saben moi ben, na Ponterriza, ainda que casi está no límite con Boborás, no Bañiño, buscar a mellor ubicación. Nós non decimos unha ubicación concreta, temos un montón de sitios que se podían facer unhas pozas, e para nós era fundamental, é unha obra moi barata, acaba de facer a Punxín, con os fondos non chegan aos 50.000 euros e quedoulle moi ben, o sea, é unha cousa que é moi fácil dinamizar eso. Nos pedimos eso primeiro. Logo, pedimos outra cousa que é máis importante todavía, que o centro do termal de Galicia, que fora no Carballiño, que é o centro neurálgico de todas as termas da provincia de Ourense. Ese centro termal podía ser, hai moitos sitios que podía ser, non? Na fábrica de papel, para nós parece un sitio idóneo, porque é un sitio que non saben nin que van facer con ele. Están facendo, cada día dicen unha cousa. Este sigue pechado, como sempre. É unha cousa, iba ben aí, o Centro Termal de Galicia,
fixen unha cantidad de cartos tirados aí, levamos non sei cantos anos sin facer nada, e para o Concello eso pode ser unha rémora de cartos, de meter aí cartos, e non vemos que vaya para diante a cousa, e non funciona. Pois intentar facelo o Centro Termal de Galicia, que levar a Xunta, e intentar mover eso. Esa outra das... E logo pedimos que o Concello se implique no que é o tema termal de moitas formas, porque vemos que todas as iniciativas que ahora mismo son privadas, tanto o que o Gran Balneario como Partovia, son todo privado, e o Concello escúdase que non pode entrar aí para nada, que non pode facer ninguna modificación, pero movelo un pouco, intentar axudarles un pouco para que amplíen. As plazas de Carballiño hoteleiras son moitísimas, no inverno sería unha gran... O sea, eso funciona, xa o vedes que é un inserso, con un montón de viaxes que temos aquí en Carballiño, pois darlle unha volta máis, non? O AVE que chega aquí a Ourense é unha gran escaparate, pois pouco a pouco Carballiño que fueran mellorando, e en vez de facer cousas que nos van costar caros, como a fábrica de papel, que é un museo que queren darlle a Xunta, bueno, non saben moi ben que facer. Están gastando cartos, tirando aí, que cada pouco temos que pedir cartos para condicionar de novo porque vaise perdendo, pois facer algo dunha vez, por eso o que pedimos. A segunda edición da xuntanza de coches clásicos do Irixo celebrouse este pasado sábado e foi todo un éxito. Dende a organización anunciaban un récord de participación con 115 vehículos inscritos e máis de 200 personas que non se quixeron perder este día. A choiva anunciada tamén fixo presencia, aínda que deu pequenas treguas durante o transcurso do día. Foi unha xornada completa de disfrute para os amantes do motor clásico, con 2 rutas, xantar, premios e agasallos. Pois, bueno, o que son as sensacións desta segunda xuntanza, pois a verdad que moi positivas, estamos superando o número de inscritos do ano pasado. O problema, a chuvia, que nos ve un día hoxe bastante malo, unha semana toda de moito traballo, preparando todo o mellor posible, pero bueno, xa che digo, nada, a ruta vai consistir bueno, a xuntanza consiste en 2 rutas. A primeira tiraremos hacia a zona de alta montaña de Irixo, cruzaremos hacia Lalín e viremos outra vez para Irixo para facer a comida, bueno, o sesión vermú na Carballeira do Campo. Despois arrancaremos aquí por varias parroquias do Irixo hacia Loureiro e acabaremos co xantar no que na Carballeira da Pena da Sela. Que bueno, temos o mal sabor de boca do tempo, pero bueno, temos unha carpa bastante grande, que a xente este tranquila e que disfruten sobre todo. Dende a organización están moi satisfeitos con como creceu esta xuntanza neste segundo ano e seguirán traballando por un evento que nace pola súa paixón no mundo do motor. Tamén buscan darlle un pulo ao Irixo apostando por eventos que reúnan xente. Agradecen o apoio recibido tanto na xornada do sábado como durante todos os preparativos. Este venres, día 14 e sábado, día 15, o Carballiño Centro Comercial Aberto organiza unha edición especial dos Días Locos. Os 33 comercios participantes ofrecerán importantes descontos durante todas as xornadas do venres e sábado e estarán sinalizados cunha decoración especial. Os clientes que realicen as súas compras durante os Días Locos terán a posibilidade de participar no sorteo de 200 euros en vales de compra, repartidos en 4 vales de 50 euros cada un deles. Haberá animación de rúa con toro mecánico, zancudos e co grupo de baile moderno do Centro Sociocomunitario do Carballiño. Xa sabedes que levamos varios anos facendo este especial de Días Locos. En que consiste descontos? Nesta ocasión son 33 establecementos os que participan e no que durante a xornada de venres e sábado terán ofertas e descontos en artigos de tempada, non? De primavera, verán diferente tipo de descontos, de oferta, un pouco ese adianto das rebaixas que chegan o próximo mes. Este ano, pois, adiantámolo a día 14 e 15 de xullo, xa que hai que vir comprar este venres e sábado a
eses fantásticos establecementos con esos descontos. É moi faciliño porque todos van ter fora na porta unha decoración especial que sinaliza os establecementos que participan nestes días locos. Como sempre, moi fácil, o centro comercial aberto e os establecementos premian aos seus clientes, non? Entón, nesta ocasión, como sempre, tamén premiamos. Sortéanse 200 euros en vales de compra, serán 4 vales de 50 euros cada un, é moi fácil participar. Unha vez que mercas en algún establecemento que participa nos días locos, vas a comerciocarballiño.com e registras o teu tique. Pide 4 datos, super fácil, os compañeiros dos estabelecementos seguro que tamén lle facilita a un cliente facelo, así que nada, espero, vou ver toda esa lista de toda esa xente que mercou estes días e o luns, día 17, faremos o sorteo. Bueno, parabéns para todos, a de antemán, por mercar no comercio local e moitísimas gracias. Festa, non? Deste especial descontos a mediados de xullo, como este venres este sábado, pois sempre animamos un pouco a rúa. Nesta ocasión vamos contar co grupo de baile moderno das rapaciñas do Centro Sociocomunitario de aquí do Carballiño, que farán varios bailes pola rúa, que levan preparando durante todo este ano, o cal é unha honra, pois sobre todo que sexan aos nosos cativos e as nosas veciñas de aquí da vila, non? Por esa banda, eso, amenizar logo un zancudo, informando a xente e animando a que merquen, porque é un día especial de compras, e, por suposto, sempre temos algo para os cativos, porque senón xa o piden. Temos ese toro mecánico que estará citado na Praza Maior, tanto o venres pola tarde como o sábado pola tarde, e para acceder a subir o toro mecánico, todo aquel que merque nos establecementos que participan na campaña vanlle dar un tique, unha papeleta que é como a entrada para o tique para poder subir a atracción infantil, non? Este venres día 14 e sábado día 15 o Carballiño Centro Comercial Aberto organiza unha edición especial dos Días Locos. Os 33 comercios participantes ofrecerán importantes descontos durante todas as xornadas do venres e sábado e estarán sinalizados cunha decoración especial. Os clientes que realicen as súas compras durante os días locos terán a posibilidade de participar no sorteo de 200 euros en vales de compra, repartidos en 4 vales de 50 euros cada un deles. Haberá animación de rúa con toro mecánico, zancudos e co grupo de baile moderno do Centro Sociocomunitario do Carballiño. Xa sabedes que levamos varios anos facendo este especial de Días Locos. En que consiste descontos? Nesta ocasión son 33 establecementos os que participan e no que durante a xornada de venres e sábado terán ofertas e descontos en artigos de tempada, non? De primavera, verán diferente tipo de descontos, de oferta, un pouco ese adianto das rebaixas que chegan o próximo mes. Este ano, pois, adiantámolo a día 14 e 15 de xullo, xa que hai que vir comprar este venres e sábado a eses fantásticos establecementos con esos descontos. É moi faciliño porque todos van ter fora na porta unha decoración especial que sinaliza os establecementos que participan nestes días locos. Como sempre, moi fácil, o centro comercial aberto e os establecementos premian aos seus clientes, non? Entón, nesta ocasión, como sempre, tamén premiamos. Sortéanse 200 euros en vales de compra, serán 4 vales de 50 euros cada un, é moi fácil participar. Unha vez que mercas en algún establecemento que participa nos días locos, vas a comerciocarballiño.com e registras o teu tique. Pide 4 datos, super fácil, os compañeiros dos estabelecementos seguro que tamén lle facilita a un cliente facelo, así que nada, espero, vou ver toda esa lista de toda esa xente que mercou estes días e o luns, día 17, faremos o sorteo. Bueno, parabéns para todos, a de antemán, por mercar no comercio local e moitísimas gracias.
festa, non? Deste especial descontos a mediados de xullo, como este venres, este sábado, pois sempre animamos un pouco a rúa. Nesta ocasión vamos contar co grupo de baile moderno das rapaciñas do Centro Sociocomunitario de aquí do Carballiño, que farán varios bailes pola rúa, que levan preparando durante todo este ano, o cal é unha honra, pois, sobre todo que sexan aos nosos cativos e as nosas veciñas de aquí da vila, non? Por esa banda, eso, amenizar logo un zancudo, informando a xente e animando a que merquen, porque é un día especial de compras, e, por suposto, sempre temos algo para os cativos, porque senón xa o piden. Temos ese toro mecánico que estará citado na Praza Maior, tanto o venres pola tarde como o sábado pola tarde, e para acceder a subir o toro mecánico, todo aquel que merque nos establecementos que participan na campaña vanlle dar un tique, unha papeleta que é como a entrada para o tique para poder subir a atracción infantil, non? O IES Chamoso Lamas inaugurou onte unha exposición fotográfica no Auditorio Manuel María do Carballiño, titulada Manuel Chamoso Lamas na mirada. Trátase dun traballo realizado por un grupo de 12 alumnos e alumnas de terceiro da ESO, dentro do proxecto competencial de fotografía. O obxectivo deste ano foi dar a coñecer e pôr en valor o traballo do antropólogo, investigador e escritor Manuel Chamoso Lamas, que durante moitos anos foi recorrendo diversos lugares de Galicia coa súa cámara para dar testemuño do noso patrimonio. Hai un tempo, concretamente desde o 2004, levamos como 14, levamos como 10 anos apostando dende o Chamoso Lamas por unha educación audiovisual na que os rapaces aprendan a elaborar unha serie de contidos e tamén facer un uso crítico das propostas visuais tanto que fan como que reciben. Entonces, dende ese 2014 hasta ahora, pues como 10 anos ensinándoles como tiñan que prepararse para poder facer fotografías, para poder interpretar as fotografías, pero tamén no campo dos vídeos. Entonces, este caso en concreto, elixiuse un tema como facemos todos os anos que sexa relacionado co entorno, en este caso a figura de Manuel Chamoso Lamas, que era moi importante para nós, poder facer unha revisitación dos sitios que el hai tempo atrás pois a fixera estudos, a fixera fotografías, a fixera moitos traballos de tipo xeolóxico e tal. Entonces, nós o que pretendíamos era que fixéramos unha revisitación desos sitios e que as novas xeracións volveran a esos sitios desde unha perspectiva nova, con unha, digamos, ollo máis ou menos crítico para poder sacar fotos deses sitios onde Elsa estivera hai uns anos. Por eso, nestas exposicións que temos, hai unha foto en branco e negro que ten que ver con unha foto feita por el, que publicou hai varios anos ou moitos anos. Entón, a partir de aí, eso lévanos a ese sitio e a revisitar ese sitio para poder saber que vamos a sacar ahora con a nova mirada. Por eso temos aí o título Chamoso Lamas na mirada, para poder un pouco comparar como evolucionaron esos sitios desde entón hasta agora. Os alumnos visitaron, coñeceron e interpretaron a través da súa propia mirada plasmada nas fotografías algúns deses espazos: Mesego, Camexas, San Cibrán de Las, Moldes, Pontarriza, Melón, San Clodio, Leiro, Pazos de Arenteiro, Ribadavia, entre outros. O resultado é unha exposición de máis de 60 fotografías agrupadas en 10 paneis, que constitúen un conxunto que nos achega a todos estes lugares. A exposición estará toda a fin de semana no Auditorio Manuel María en horario de 8 da tarde a 10 da noite. Pues yo cuando llegué a este curso no sabíamos ni prácticamente lo que era una cámara, y gracias a lo largo de este curso conseguimos aprender a usar una cámara, y como podéis ver en esta exposición están puestas las fotos que hicimos el alumnado de tercero B del IES Chamoso Lamas. Y estoy muy orgulloso, la verdad, porque nunca me esperaría que fuera a sacar tan buenas fotos, son mis compañeros y tal, y pues sí, la verdad. La iniciativa pues es algo que empezaron a hacer hace unos años, es una asignatura que yo considero que está muy bien, y yo saqué fotos en Pazos de Arenteiro, en el puente de Leiro y alguna más, pero es que nos repartimos por los sitios.
O CEI Plurilingüe Calvo Sotelo do Carballiño puxo en marcha unha iniciativa cultural e artística na que escolleron para comezar ao pintor carballiñés Juan Valcárcel. O obxectivo era chegar a arte aos máis pequenos. Cada nivel educativo de primaria escolleu unha das súas obras e fixo a súa propia representación. Pois esta proposta nace dende o grupo de plurilingüe da escola. A nosa idea era facer unha proposta artística a nivel cole. Pois foi iso, escoller un artista, pensamos en varios artistas galegos, ao final decidimos por Juan Valcárcel porque é un artista que vive aquí, vive en Carballiño, moitos alumnos do noso cole o terán no instituto ou o coñecen, entón era unha forma pois de traballar e de acercar sobre todo a arte dentro das aulas. Cada nivel, dende primeiro de primaria ata sexto, escolleu unha das súas obras e pois con moito cariño fixemos a nosa representación. Despois foi pois sacar todas as obras aos corredores do cole e intentar transformar a nosa escola un pouquiño nunha galería de arte. A auxiliar de conversa foi a encargada de falarlles do autor e despois, moi participativamente, foron os nenos os que comezaron a traballar nestas recreacións. A resposta de todas as aulas foi moi positiva e encheron os corredores de creacións artísticas, que se abriron tamén ás visitas das familias. O noso cole conta cunha auxiliar de conversa que é Emily, entón ela primeiro achegou o artista aos alumnos para que coñeceran a súa obra, a súa vida, e despois cada nivel, dende primeiro a sexto, escolleu unha das súas obras de arte e os nenos foron os que plasmaron artísticamente, xa veredes despois polos corredores que usaron pois eso, diferentes métodos e materiais e ideas e plasmaron pois esa obra de arte. Pois nos embarcamos coa idea de facelo así como en petit comité, ao final, bueno, pois vimos que a resposta era super positiva por parte de todas as aulas, os corredores, bueno, os veredes agora que están super chulos montados, entón tamén pois foi unha forma de abrir o cole ás familias. Este martes pasado, pois as familias que quixeron poideron entrar ao cole, bueno, camiñar e ver, unha forma tamén pois de mostrar as cousas que se traballan dentro das aulas que ás veces pois non se mostran tanto, era como unha maneira de exteriorizar e de facelo fora.